Con motivo de execución das obras do tramo Vilamor en Adela da autovía A54 de Lugo a Santiago, realizaránse restriccións ao tráfico no enlace da autovía A6 en Adela, no punto kilométrico 488. Proibirá su acceso de a Glorieta de Nadela, onde confluen as estradas l 11 Nacional Sexta e Corredor Autonómico Nadela sarria caro enlace do punto kilométrico 488 da autovía A6 en sentido Madrid. O itinerario alternativo será a Nacional Sexta, entre a Glorieta de Nadela e a de Gomeán. A restricción comenzará o vindeiro luns 26 de xaneiro ás 8 da mañá e estenderase un mes. Os traballos a realizar nesta fase consistirán no acondicionamento dos ramais de acceso á autovía A6, co fin de adaptalos ao novo entroncamento coa autovía A54 Lugo-Santiago. Tanto o desvío como o itinerario alternativo recomendado durante esta primeira fase estarán debidamente sinalizados con o xeto de minimizar as afeccións ao tráfico.